se quedó contigo a la reunión? No. Esa é unha pregunta. Presentando para aquí en Madrid a empresa Asunta que está aí apoiando, que quedan fazer no Real Decreto. Saben alguna... Lo que ven es... Eu quería fazer unha pregunta, que é a pregunta de sempre. Que preguntamos ao jefe de recursos humanos e quedou así no aire. Levamos 4 meses esperando unha resposta. Non temos unha proposta dese estatuto de consumidores electrointensivos. Parecenos unha irresponsabilidade por parte do Goberno que non se actúe de forma firme, de forma determinante.